Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Encantados de recibiros a todos no Faladoiro. Agardamos que recibiran ben este novo ano e que nos sigan acompañando neste 2015, no que nos esperan moitas tertulias case con toda a seguridade. Bueno, hoxe non queda outra que empezar cunha sensación de arrepío, de horror, tras a masacre integrista en París, con 12 mortos no semanario satírico Charlie Hebdo, o que publicou as caricaturas de Mahoma, unha auténtica carnicería que se produce en medio dunha oleada de ameazas do integrismo islámico no mundo occidental e tamén en pleno auxe dos movementos racistas e xenófobos, sobre todo anti-islamistas. Será unha cuestión que comentaremos hoxe, como non pode ser de outra maneira. Estamos, era o previsto do que tiñamos que falar hoxe, estamos iniciando un ano electoral, un ano de moitas incertezas dende o punto de vista político, eleccións municipais o 24 de maio e autonómicas en case todas as comunidades, non tocan en Galicia nin no País Vasco, tampouco tocan en Cataluña, pero estamos pendentes de ver que pasa un previsible adianto electoral polo proceso soberanista e de saber tamén que pasa en Andalucía se Izquierda Unida rompe o seu pacto co PSOE. E logo, cara ao remate do ano, teremos eleccións xerais. Así que, como digo, moitas incógnitas, tamén en relación co futuro do bipartidismo pola irrupción tan potente de Podemos no panorama político. E hai tamén incertezas dende o punto de vista económico. Haberá que ver se esa recuperación que se constata na macroeconomía chega os fogares e as pequenas empresas. Bueno, a todo isto, a todos estes temas, súmase tamén unha noticia destes días, a expulsión de Carlos Príncipe do Partido Socialista. Din no PSOE que o exalcalde de Vigo danou a imaxe do partido polas súas acusacións contra o alcalde Abel Caballero, esas denuncias sobre supostos casos de enchufismo. Será outra cuestión da que falaremos cos nosos convidados de hoxe, tres xornalistas dos máis habituais na tertulia. Javier Carnota, que tal? Benvido, Javier. Hola, que tal? Ana Peón, hola Ana, hola. Un placer como sempre, e José Castro, Pepe, que tal? Benvido. Moi ben, aquí bueno, estamos. Pois agardamos que recibirades moi ben este 2015, xa comentaremos na publicidade, e se vos parece non queda outra, imagino que estades como a min hoxe horrorizados, non, por ese atentado integrista en París que nos sorprendía esta mañá, 12 mortos no semanario Charlie Hebdo, un auténtico ataque contra a liberdade de expresión e que se produce nun momento de moitísima preocupación, non, polos movementos que estamos a ver de integristas islámicos e tamén, como dicía unha presentación, por estes movementos xenófobos, non, que estamos vendo sobre todo en Europa. Eu non sei, Ana, que reflexión fas ti nun día no que, bueno, como xornalistas, por suposto, nos solidarizamos, non? Creo que é un día de loito para a liberdade de expresión. Este salvaxe asesinato da parte da plantilla desta revista satírica, que o único que fixo pois facer uso da súa liberdade de expresión nun tema, bueno, tan non sei como decir, tan significativo como é o humor, non? Que creo que as revistas humorísticas pois teñen unha capacidade tamén de análise da actualidade nas súas imaxes que é moi significativa. Isto o que ratifica é que o yihadismo é unha seria amenaza para toda Europa. Desde hai meses, incluso o ministro do Interior, Jorge Fernández, eu lle teño escoitado decir que o yihadismo é unha seria amenaza para España. Hai poucos días dixo que coa avalancha de inmigrantes en Melilla que entraban moitos yihadistas e se llevou determinados sectores políticos encima, lle chamaron xenófobo, racista, etcétera, etcétera. Que quero decir con isto? Que evidentemente
todos rexeitamos o racismo, os movimentos racistas e de ultradereita, pero ao mesmo tempo creo que temos que ser tamén exixentes na defensa dos nosos valores demócratas occidentais, é dicir que todo o mundo acolle, creo que en Galicia, que somos un pobo acolledor, a xente de outras culturas, pero teñen que respetar as nosas leis. A religión nunca pode estar por encima da lei. Cando vemos, por exemplo, que escolarizan a seus fillos e as súas nenas as obligan a levar velo, pois son actitudes que rexeito desde a defensa dos nosos valores occidentais. Temos valores como de igualdade do home e das mulleres, respetando a súa religión, é dicir, na intimidade poden practicar a religión que estimen oportuna, pero creo que as leis das democracias occidentais nas que viven que tamén teñen que respetalas. E a veces, pois, vemos determinadas actitudes que desde logo, a min é que no tema da igualdade, do respeto das nenas, Telo clarísimo. preocúpame moito que se intente impedir a integración de nenas de orixen islámico coas súas compañeras occidentais. Bueno, o tema é moi amplo. Pareceme, claro, sei que hai moita demagoxia e co discurso que se impuxo hai anos do buenismo, non? De tal, pois isto é políticamente incorrecto, pero eu creo que ao mesmo tempo que non podemos permitir a xenofobia, tamén tenemos que estar orgullosos dos nosos valores demócratas occidentais, das democracias occidentais, porque parece que a veces hai determinado complexo, non? É dicir que sí, que son ben acollidos no noso país, pero teñen que cumplir as nosas leis. A ver, Pepe, que reflexión faz ti? Empezamos polo atentado, pero o tema, Sí. unha cousa levanos a outra, non? E a reflexión fase máis xeral. Pois é un problema moi preocupante. Ademais, o yihadismo témolo a 50 km da fronteira española. Está aí, a un paso, non? No norte de África. E non se trata dun exército e dun país convencional co que poidas entrar en guerra, porque ti entras en guerra con un país con Portuxal, poñamos por caso, non? E sabes cales son os seus centros neurálxicos, en todo caso, pois mandas a aviación, bombardea e destruye os puntos clave neurálxicos dese país, un país imaginario, non? Pero que aquí non, porque isto non é o Estado Islámico e o islamismo non é un Estado convencional que poidas bombardear sin máis. Están no plano das ideas, que electrizan as masas, aparte de sobornalas con diñeiro. Había manifestacións dos rapaces que se van a loitar no Estado Islámico dicindo que pagan ben, ademais, non? E é verdad, porque as fontes de financiación, curiosamente, non están cortadas. E aquí sí que tiña que facer unha severa reflexión o mundo occidental, porque hai fontes de financiación que os países occidentais podían cortar, e incluso o tráfico de armas hacia eles. Pero, bueno, o problema é gravísimo. E o atentado, este atentado en Francia, aparte de ser unha traxedia para o mundo da información, porque en definitiva son colegas, como que non foran, pero en este caso trátase de colegas, realmente é dramático, é moi significativo, é moi exponencial do que pode suceder ao longo deste ano, porque son unha serie de historias que empezan e nunca sabes como acaban. A min recórdame pois o atentado de Hipercor de ETA en Barcelona, o atentado contra aquela cafetería nos aledaños de Madrid, onde morrera tanta xente. Entón a pregunta que brota na sociedade, que queren? Porque realmente a sociedade occidental, a civilización occidental, como ti apuntabas, Ana, está acollendo adecuadamente ao mundo islámico, salvo raras excepcións, pequenos brotes como este da Alemania de fai uns días, ou outros partidos racistas que son minoritarios en outros países. Pero, en xeral, a civilización occidental acolle esta cultura árabe. E, sin embargo, eles non son capaces de integrarse dentro dos nosos principios e dos nosos valores. Javier, te compartes o que apuntan Ana e Pepe ou vas noutra dirección? A ver. No, a reflexión é moi similar, é dicir, que vexo? Vexo que se dan tres elementos que hai que ter en conta, non? Primeiro, hai unha minoría que disfrutamos do maior nivel de benestar e de desenvolvemento posible. Hai unha grande maioría que a día de hoxe dispón dos medios para ver a existencia deses luxos que a nos parecen cotidianos e que para eles serían os luxos, e hai ademais un caldo de cultivo moi importante para este tipo de empresas yihadistas e
e de movimentos religiosos, que todos aqueles que, tendo gozado en algún momento, ou tendo aspirado, tendo moi perto esas posibilidades de gozar do mundo occidental e do desenvolvemento, agora o ven limitados ese acceso, ou incluso ven que a súa condición de diferente pode leválos a non poder adquirir esa condición de cidadán de primeira, non? Entonces, aí habría que ver como influye, como podemos actuar desde os gobernos occidentais tamén dentro de cada un dos nosos países, precisamente para evitar que surdan estas diferencias, e ao mesmo tempo nos países de orixe, para xerar unhas condicións que impidan que se produzan retrocesos importantes. O vivimos, e xa levamos prácticamente, non sei, por 2 ou 3 décadas. O caso de Irak é paradigmático, era prácticamente unha dictadura occidental, por decirlo así, non? Quero decir, ninguén pode falar de democracia no Irak previo ás guerras do Golfo, pero si é certo que os riscos realmente de islamización do país pois eran máis limitados ou estaban moito máis perseguidos polo propio réxime que o que temos neste momento, non? Onde temos unha imposición aí dun réxime que non sabemos ben ni siquiera como está articulado. Que pasa, por exemplo, con Afganistán, outro país que tamén pois temos deixado a man de Deus, de Alá, non sabemos ben de quen, pero o que está é en mans probablemente de tribus que o que buscan é unha explotación por unha parte das riquezas que ten o propio país, como zona de paso para gasoductos, etcétera, etcétera, e tal, e ao mesmo tempo dun mercado de mercadorías ilícitas, non? De droga, etcétera, etcétera, que tamén se pasa por aí. Que pasa con Pakistán, un país que vive do medo, para o medo e con medo, non? Sempre medo a ser invadido e ao mesmo tempo reflexo do islamismo en toda Asia, o país con máis habitantes de religión islámica. Todo eso non o temos cuidado, entón, como non o temos cuidado, agora nos atopamos que unha das consecuencias da globalización tamén é precisamente todo isto. Que falta? Que voto de menos? Voto de menos líderes occidentais e líderes do que poderíamos chamar os antigos dous bloques, non? Tanto da Unión Soviética, agora China, como de Europa e Estados Unidos, por outra banda, que tiveran cabeciña para desenvolver un mapa territorial novo, donde as influencias nesas zonas se poderan circunscribir dunha maneira máis clara e así poder atallar isto con investimentos nas propias zonas. Eu creo que é a única maneira de evitar que se produzcan catástrofes como a de hoxe. De todos os xeitos, eu teño que facer ademais un apunte respecto ao tema satírico, non? É dicir, a sátira eu creo que é o elemento medidor da liberdade dun país. Canto máis tolerancia hai ca sátira, máis seguramente capacidade de autocrítica ten un país. E aí deronlle hoxe no corazón precisamente quizáis na cidade que consideramos emblemática do mundo libre, non? Non hai, en ese sentido non hai tolerancia absolutamente ninguna. En canto aos países occidentais de que falas, Javier, eu coincido contigo, pero moitas veces é mellor que non se metan, non? Porque Occidente meteuse en Irak e deixou aquelo feito un auténtico desastre. É dicir, acabou co réximen, que en definitiva era unha democracia, unha ditadura homologable a moitas ditaduras occidentales, aceptadas polos países occidentales, que controlaba perfectamente a situación, que era un polvorín, pero máis ou menos controlado, e sustituímolo por nada, é dicir, por unha serie de tribos en guerra civil que se están autodestruindo constantemente. O de Libia é paradigmático. Esa coalición occidental, o Egipto, bueno, pero Egipto xa foron eles os que chegaron á situación na que están, non? A base de destruir o Estado, os grupos islamistas, os hermanos musulmanes, non? Pero o de Libia é paradigmático, porque houve unha coalición occidental para acabar con Gaddafi, que era outro dictador, aceptado plenamente, hasta que meteuse de algún xeito con Francia, que foi un pouco a que encabezou a coalición.
e foron todos a por el, pero para sustituílo por nada. Agora hai dous gobernos, dous parlamentos, unha serie de tribos pelexándose entre eles. Eu recordo naquela época, cando a crisis de Libia, un humorista, volvendo á caricatura, que decíamos que son auténticos editoriales, non? Que iba un pai con un fillo polo deserto, dous árabes do mundo árabe, e a aviación arriba, e decía o pai ao fillo, mira, hijo, aí viene la democracia. E dicía o chaval, yo creí que la democracia venía a través de las urnas, e non a través dos cazabombarderos, non? Eso foi o que deixamos ali. E, en parte, todo algo do que está sucedendo é consecuencia de todo este desorden, de toda esta desorganización que fomos creando no Oriente Medio. Ana, eu creo que, todos bueno, como rapidade. antes da responsabilidade dos líderes occidentais, eu creo que é necesario que toda Europa se una e tome medidas. Por exemplo, nós que somos a fronteira con Marruecos, pois deberíamos, creo que, ter máis axuda por parte da Unión Europea no control das fronteiras. E tamén, no interior de España, creo que hai que ser serios e non caer en demagoxias e en frivolidades, porque eu, por exemplo, escoitei, despois deu marcha atrás, pero, por exemplo, Pedro Sánchez, o actual líder do PSOE, dixo que el se cargaría o Ministerio de Defensa, que tiña que desaparecer. Quen garante a seguridade de España se non temos Ministerio de Defensa? Evidentemente, nunha sociedade ideal, ninguén quería ter exércitos, nin gastos militares. Ou, por exemplo, no tema da seguridade. Últimamente se escoitan un montón de acusacións contra a policía, se lle califica de forzas represivas. Evidentemente, en todo o país hai que buscar un equilibrio entre a seguridade e a liberdade, entre a seguridade e a privacidade, pero que non podemos arremeter constantemente contra as forzas de seguridade, chamarlles represivas, etcétera, etcétera, e ao mesmo tempo pretender que garanticen a nosa seguridade. Hai que atopar ese equilibrio sin demagoxas nin utilización política, porque eu creo que por parte dos grupos da oposición moitas veces se cae na demagoxia, porque non é fácil, desde logo, ser ministro do Interior, e non é fácil ser ministro de Defensa. Por eso, a min gustaríame que por parte de todos os partidos que houvese unidade en torno a determinadas cuestións que son fundamentais para garantizar a seguridade dos cidadáns españois. Javier, algunha cousa máis? Pois, Falamos de eleccións. apunto a isto que acaba de decir Ana. Pois mira, efectivamente, o decía Pepe, xa non se trata de atacar a un país determinado con uns puntos estratégicos determinados. A día de hoxe, nós con pegar un telefonazo á OTAN, é dicir, en este momento a nosa flota pois non é ni moito menos punteira, os avións están pedindo cambios a gritos, os pide o propio ministro de Defensa, etc. É dicir, que non temos un exército como para decir que agora mismo, se nos quere arrear unhas bofetadas calquer país medianamente do noso entorno, pois probablemente teñamos dificultades hasta de competir se non é dentro do propio entramado da Organización do Atlántico Norte. Outra cousa, respecto á represión policial, vamos a ver, eu creo que eso sí que é algo que debemos defender, non son precisamente as persoas que integran os corpos de forzas de seguridade do Estado, pois son as mismas, é dicir, son funcionarios, non se subilan cada 4 anos cando cambia o goberno, nin cambian de actitude, son os delegados do goberno, son precisamente as persoas que están ali por indicación política, as que dan esas ordes, máis represivas ou menos represivas. Quen son máis represivo ou menos represivo son os delegados dos gobernos, os que lle din á policía que ten que actuar dunha determinada maneira ante unha determinada manifestación ou non. E iso sí que se nota pois un tinte de cargar máis o bombo en determinadas áreas, non é ni siquiera unha cuestión, a mellor, ni siquiera consigna política, porque está claro que a mellor hai zonas como Madrid donde se produce máis ese fenómeno e hai delegacións como a de, por exemplo, en situación de línea vermella importante como a catalana, donde entre a división por competencias e o bo tacto, non, que se pode ter por parte da delegación do goberno de España nunha Cataluña dicíndonos adeus co pañuelo, pois fai que non teñamos tantas referencias precisamente dali como de outros sitios, co cual a veces incluso vai na propia personalidade do delegado do goberno. A ver, que eu quero pasar a falar de eleccións, pero seguro que na quere retrucar brevemente todos,
moitísimo respeto por las forzas e corpos de seguridade, porque creo que se xogan todos os días a vida por garantizar a seguridade de todos os cidadáns, non é a policía que Temos podía... algún incidente recente hai 40 dramático. anos, pero ao mesmo tempo que eles nos están defendendo, pero creo que os dirixentes políticos, e non vou a dar nomes, pero teñen que ser tamén responsables. E ti non podes ir a unha manifestación e intentar quitarlle un arma a un policía. Eu creo que a lei está para todos, tamén para os cargos públicos e políticos, e os cargos políticos teñen que ser exemplares no respecto ás forzas de seguridade. Se están intentando manter o orden, ti non podes empuxar a intentar quitar a arma. A min pareceme que hai que respetar tamén o traballo que están facendo as forzas de seguridade. A ver, rapidamente, porque algunha ademais cousa máis. na defensa de todos os cidadáns, e que non están para reprimir, que están para garantizar se non a xa seguimos seguridade por aí de todos. e non chegamos a falar de Príncipe, e hoxe tamén hai que falar de Carlos Príncipe. A ver, Pepe. Sí. Eu creo que todo isto da seguridade e dos direitos individuais ten que estar completamente a marxen das liortas políticas. Sí, o que a min non me antes, parece presentable que grupo ou xente de un partido político dunha tendencia diga que os manifestantes que lle quixeron quitar a arma a un policía, que é un delito gravísimo, ou desde outro partido político se diga que a policía falseou os informes da manifestación. A mí pareceme demencial todo eso. Por qué? Porque entraron en liza os políticos. E os políticos móvense exclusivamente en torno ao corto plazo electoral. E non miran máis alá. Tristemente, así nos vai. Entonces, eso tiña que quedar completamente ao marxen. Aquí hai un código, unhas leyes, un código, e unhas líneas de comportamento ás que todos temos que someternos. E cando hai unha manifestación hai que pedir permiso para facela e respetar o orden establecido dentro da rúa para respetar a xente que non quere participar na manifestación. Javier Carnota, en 20 segundos. Pois... O último argumento. Vou a ser unha sentencia. Unha sentencia. Mira, si contamos os que somos aquí, segundo os convocantes seríamos 8, segundo a policía seríamos 2 na máis. Entonces, así están as cousas. Eso xa temos comentado. Bueno, oye, que o tempo avanza, estamos case na publicidade e temos que falar do ano electoral que temos por diante, non? A primeira cita, a única data segura é a do 24 de maio, logo haberá outras convocatorias ás xerais que non teñen data, veremos que pasa cas autonómicas en Cataluña, veremos que pasa en Andalucía, porque tamén pode haber un adianto electoral, parece que Galicia non vai a ser o caso. Bueno, está a cuestión do bipartidismo en riba da mesa, sobre todo con ese efecto Podemos que non sei se vedes con máis ou menos forza nas últimas semanas. Bueno, como vedes todas estas incógnitas que se nos presentan? Javier Carnota, pídovos brevidade, logo seguimos despois da pausa. Tiven acceso a unha... Bueno, tive unha oportunidade de falar con unha empresa que fai enquisas e, aínda que non preguntes por Podemos, a xente dixe que vai votar a Podemos. É algo curioso, porque claro, hai zonas, como din que non van ás municipais, pois estaban facendo enquisas onde non se tiña en conta o que podría ser moi distorsionador, non? Sí, efectivamente. E entonces dinche igual, pero o que máis alá, incluso se ten recordo de telos votado. Entonces xa creo que debería encender polo menos as alarmas dos partidos tradicionais que se van a topar con unha situación tremendamente complexa. Primeiro, para orientar o seu discurso, porque me dá a impresión de que en este caso as enquisas van a axudar moi pouco, porque está todo así moi distorsionado ca presencia desta nova formación política. E despois eu creo que a nivel de país pois vivimos aquí en Galicia nunha burbulla rara, porque autonómicamente non estamos vivindo os mesmos fenómenos que se están a vivir en outros puntos. Quero dicir, excepto o País Vasco e Galicia, por decirlo así, das comunidades con certo renome, pois vívense situacións moi complexas, non? Por exemplo, en Andalucía hai unha situación complexa que ademais pode afectar seriamente incluso pois a candidatura do principal partido da oposición ata o momento, en unhas eleccións hipotéticas xerais das que non se sabe se pode haber adiantos ou non. En Cataluña estamos como estamos. Quero dicir que estamos nunha situación super convulsa, onde eu creo que o principal que lle pediría aos partidos políticos é que a pode ser que non lo fagan no paquete máis barato posible. É dicir, que xunten o máis que podan, porque o que creo que a xente non estaría en este momento en disposición de aguantar 25 campañas políticas
ao longo de 2015. Creo que en algúns momentos habería un momento de sublimación xa da opinión pública e que votaríamos por fora e incluso mellor está con razón. Pois seguramente, efectivamente, a xente estará un pouco farta dos políticos, non? Das campañas dos políticos. A ver, Pepe, Ana. Bueno, eu enmarcaría as eleccións españolas, as municipais do mes de maio e as xerais que presumiblemente van a ser no mes de novembro, decembro deste ano, enmarcarías dentro do contexto, do gran contexto de eleccións europeas. E creo que as primarias, as verdadeiramente primarias españolas van a estar en Grecia. E do que ocurra en Grecia este mes, e do que ocurra en Inglaterra a principios de maio, porque Cameron está planteando outro órdago á Comunidade Europea, do que ocurra en Inglaterra vai a depender moito, van a depender moito as eleccións españolas. Se Alexis Tsipras en Grecia consigue, que creo que sí que o vai a conseguir, sentarse na Comunidade Europea, facer a foto ao lado de Merkel, negociar a débeda grega, que vai a ter que negociala ele e a Comunidade Europea. El, por suposto, porque, bueno, ten un mandato imperativo. Si consigue esa foto, si consigue, digamos, distender un pouco o ambiente, está abrindo o camiño a Podemos en España. Seguro, seguro. Por que? Entre outras razóns, porque os partidos tradicionais son partidos moi rancios e, ademais, non reaccionan. Están aí como muermos, como se non pasara nada neste país. En este país están pasando cousas, e moitas cousas, e non se enteran. Non se enteran de nada, desde o meu punto de vista. Estou dicindo que a mí me parece. Pues Pepe cree que é posible ese cambio en Grecia, sí? As primarias van a ser en Grecia. Eu creo que sí, estou seguro que Alexis Tsipras, a estas alturas da película, xa estuvo no Banco Central Europeo, no Parlamento Europeo, na Comisión Europea, ten fío directo ou de alguna forma embaixadores con Angela Merkel, en fin, que é unha persona que saben que vai a vir por evolución natural e el mismo está moderando o seu discurso completamente en todos aqueles puntos que antes eran moi conflictivos, como está moderando a rebufo do que está facendo Alexis, que é o seu maestro, o señor Iglesias aquí en España. Ana Peón. Evidentemente, sumando as eleccións que hai en Europa, como decía ben Pepe, en Grecia, no Reino Unido, e as que temos en España, de entrada as municipais e as autonómicas, salvo en 4 comunidades, e despois as xerais, esas seguro. E despois a dúbida de se tamén hai eleccións en Cataluña no primeiro trimestre, e se se mantén o pacto de goberno entre o PSOE e Izquierda Unida en Andalucía, e hai eleccións. É dicir, que va a ser un ano récord. Moi complicado electoralmente. Además, sabemos que os anos que hai eleccións, pois, por desgracia, pois os acordos, os pactos entre partidos políticos, pois, resultan moito máis complicados, co cal creo que se presenta un ano políticamente moi difícil. As primeiras son as... É moi atractivo, Pero desde o punto de vista do debate político, da posibilidade de chegar a acordos en temas importantes que está sobre a mesa, por exemplo, a loita contra a corrupción, hai un debate de medidas moi importantes sobre a mesa e o feito de que haxa eleccións a curto plazo, pois condiciona que pode haber un pacto ou non entre os grandes partidos políticos. Deixeme facer un apunte. A loita contra a corrupción empeza por cada un dos partidos. Erradicando da súa formación todo aquilo que desprenda olor a corrupción. E non o fan. Por cada unha das persoas, claro, en primeiro lugar, e despois, evidentemente, tamén as organizacións pois teñen que ser intransigentes no tema da corrupción. Cal va a ser o primeiro análisis que tenemos que facer despois das primeiras eleccións, se son as municipais? Pois, en primeiro lugar, pois parece que o Partido Popular vai seguir sendo a forza máis votada, aínda que con peores resultados. E despois, en segundo lugar, si a segunda forza vai a ser Podemos ou PSOE. Neste momento, pois hai enquisas en Madrid onde di que Podemos está por diante do PSOE. En terceiro lugar, a política de pactos. Creo que vai ser un elemento moi significativo. No caso de lugares onde o PP non consiga a maioría absoluta, que vai facer o PSOE? Vai pactar con Podemos, vai pactar co Partido Popular, vai deixar que goberne a lista máis votada. Eu creo que é un elemento de debate político moi importante que ver
que vai facer o Partido Socialista na súa política de pactos. Respecto ás eleccións en Grecia, evidentemente está toda Europa pendiente deles, están as bolsas europeas tamén pendentes. O que pasa que é moi curioso, bueno, primeiro as enquisas din que están moi cerca a esquerda de Tsipras o partido da dereita que gobernaba hasta ahora, que están moi cerca, é dicir, que neste tempo poden pasar algunhas cousas. No 95 e 94 por eso, sí. Tamén hai un cambio na liña de Tsipras, parece que hai un ayornamento ideolóxico, non? De decir que non vai pagar a débeda, neste momento di que vai se renegociar, por exemplo, unha foto moi significativa, hai un mes declarábase ateo estar en contra da Igrexa Ortodoxa e onte reuniuse con todos os popes da Igrexa Ortodoxa e fixose unha foto, quero decir que parece unha anécdota, pero que demostra o que decía, ayornamento ideolóxico por parte de Tsipras. O que sí resulta moi chamativo, remato, é o papel de Podemos neste tema, porque Tsipras di que hai que renegociar a deuda, antes decía que non había pagala, eu preguntelle a Podemos a Pablo Iglesias, España prestoulle 28.000 millóns de euros a Grecia para refinanciarse. Pablo Iglesias e Podemos quere que España lle perdone a débeda a Grecia, que non lle reclamemos ese 28.000 millóns de euros. Eso creo que é un tema de debate moi importante que debería aclarar, que a xente querería aclarar a todos os españois. Interesache a de Pablo Iglesias, a verdade que non. E tamén a tua opinión, evidentemente, non podo atribuir, efectivamente, pero a miña... Se fueras Pedro Sánchez, pactarías con Podemos ou co PP, eso tamén nos interesa saber. Na miña modestísima opinión, eu renunciaría a 28.000 millóns de euros sempre cando me perdonaran a min a cantidade proporcional. E creo que aí ganaríamos moitísimo. É dicir, porque en cantidad. Outro apunte nada máis. Sempre se fala sobre todo nas eleccións municipais, porque son moitos casos os que se dan, son moitos concellos en que o Partido Popular é a forza máis votada. Que fará o Partido Socialista, que fará Podemos, que fará os independientes parroquiais de cada un destes concellos. Pero non nos esquezamos, en democracia, quen ten a obriga de formar goberno é a forza máis votada, e é precisamente por a súa incapacidade de chegar a acordos polas que a segunda forza comeza ese tipo de negociacións. E aí o deixamos, que facemos pausa para a publicidade, que sei que dá a volta algo que queredes apuntar por aquí, facemos pequeniño descanso e volvemos de contado. Viacua, o cuidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é cuidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no Faladoiro, hoxe na compañía dos xornalistas Javier Carnota, Pepe Castro e Ana Peón. Quédanos 18 minutos de programa, moito de que falar, así que pídovos titulares, reflexións moi curtas. Quedámonos falando das eleccións, un ano marcado por moitas citas electorais, por moitas incertezas das que estábamos falando, moi pendentes do que poida pasar en Grecia, pendentes tamén do que poida pasar despois dese 24 de maio, non? Pensando xa nas municipais e dos pactos que se poidan producir, non? E antes apuntaba, antes de marchar a publicidade, Javier Carnota, que o que ten que buscar a maneira de facer goberno é o que gaña esas eleccións, non? Eu non sei se por aquí, Pepe, Ana, queredes apuntar algo brevemente. Eu creo que sempre o razonable é que goberna a lista máis votada, eso debería ser o que pasase sempre. Respecto ao que di saber de a imposibilidade do PP de chegar a acordos, claro, é que é difícil chegar a acordos cando a posición dos demais non se basa en programas, en ideas, se basa en decir todos contra o PP. O famoso cordón sanitario que inventou Zapatero cando gañou as eleccións en 2004 é un dato moi significativo.
no 2004 o PP quedou a 3 escanos da maioría absoluta no Senado e unírense 7 partidos para arrebatar a presidencia do Senado ao PP. É dicir, que non se trata de unha cuestión de programas, é dicir, non comparto este programa, non, é dicir, todos contra o PP, esa é a súa única política. Aznar é moi malo, é a culpa da situación económica de Aznar, non? Quero decir que é un discurso moi simplista do PP que malo es, o PP que malo es. Concita co consenso de 7 partidos políticos. O sea, para repartirse cada un deles un posto na mesa, así tiñan todos posto na mesa, non? Desde Coalición Canaria, todos os demais conseguiron un posto na mesa. Bueno, pois eu sei. Claro, sí. É dicir, que chegaron a un acordo porque así os 7 conseguían cada un posto na mesa, outro... Pois xa non estamos en tempos disso, agora por eso. No, pero vamos a ver, eso se o problema fora ese, non sería fácil que o partido que estaba a piques poidera negociar con eles os mismos postos, ou é por unha cuestión de ética, porque é unha cuestión de ética a día de hoxe. Hai unha gran facilidade entre os partidos políticos de unirse todos contra o PP para repartirse a silla. E se veu no caso do bipartito, había un programa común. Non, eran, vamos a gobernar a calquera costa. Vamos a gobernar a calquera costa. Non. E de Clint Eastwood, é dicir, todos tamén contra mí. A ver, pero é certo, só remato. Ti crees que o bipartito que había un acordo programático? Non, foi un acordo para repartirse tantas consellerías para ti, tantas para min. Os do PSOE non se falaban cos do BNG. É un acordo, é un pacto de intereses e de reparto de sillas. A ver, Pepe Castro, que opina? Que terce aí? Eu quería volver á situación anterior ao descanso que fixemos, non? A nova situación que se vai a crear en este país ca chegada de novas forzas políticas, concretamente esta forza política que se chama Podemos, que para min aínda está moi inmadura. O gran servicio que lle pode prestar a este país é servir de revulsivo para que os grandes partidos consolidados, o bipartidismo clásico, espabile. Lamentablemente, a miña percepción non é esa. Creo que os partidos están pelexándose polas sillas de cubierta dun Titanic que se funde, e non se dan cuenta que o barco fúndese con eles dentro, capitaneado por eles. Ese reparto que ti falabas, Ana, o mellor agora volves a dar ou non se volve a dar, pero esa non é a cuestión. A cuestión é ideas novas, plantexamentos novos, programas novos, políticas novas para unha nova era que está introducíndose progresivamente nas nosas vidas sin que nos demos conta. Esta é a situación. Políticas que funcionen. Que funcionen, claro. Que funcionen. Claro, Está demostrado que estes 3 anos a política económica, bueno, desde a situación na que estábamos a que nos atopamos agora, ten mellorado. É dicir, porque trátase de buscar propostas que sirvan para sair adiante, pero, por exemplo, no caso de Podemos, pois, aparte de que agora está nun proceso de esconder as súas sinais de identidade, non? Xa non é de extrema esquerda, é transversal, etc. Eu non lle escoito propostas realistas, porque cando estás falando de renta para todos, axudas, tal, empezas a facer as contas e as contas non saen, porque como obtén diñeiro o Estado? Cos impostos ou, en su caso, endebedándose, pero... Ou producindo. Pero é limitado, e non podes ter, pero quero decir que non podes financiar todo o que propón, co cal o que fan falta son políticas realistas e que funcionen, non palabras moi bonitas, que sí, que cando Pablo Iglesias fala pois de igualdade, todos compartimos ese discurso, de solidaridade, todos compartimos ese discurso. Podemos ser unha gran coalición, en eso estamos de acordo, non? Son fórmulas que funcionen, as fórmulas que propón Pablo Iglesias non funcionaron. A ver, Javier. As fórmulas de Podemos non funcionaron, estamos vendo, por exemplo, no caso... Ainda non empezaron, home, espera que ganen en Grecia e despois saberemos se funcionan ou non. Porque mira, aquí non iba a funcionar nada cando o PSOE ganou no 82, que entraban profesores universitarios para dentro dos ministerios e se asustaban cando lle saludaba o conserje. Eso sucedía. Pero sabes que hai un debate entre Izquierda Unida e Podemos para ver Xipras si é de Izquierda Unida ou de Podemos. Sabes que están pegándose de decir si gana para quen é o triunfo. Para Izquierda Unida, quero decir que é un debate moi curioso. En ese sentido, que son debates que demostran tamén un pouco
por que están na situación que están algunhas formacións políticas a pesar da súa trayectoria histórica moi respetable, bueno, pois a mellor está tamén porque os dirigentes se dedican a esas tonterías. Pero neste momento, o sea, que nos ofrece a gran coalición? ¿No? Esa gran coalición que se podría dar ou que poderíamos ter a expectativa de que se dera, non? Esa gran coalición a alemana, non do que temos Suecia acabamos de ver un exemplo estes días como son capaces de unirse a esquerda e dereita para impedir eu creo que neste momento aquí non se poden dar e non se dan precisamente porque precisamente para manter ese bipartidismo hasta as últimas consecuencias e para manter os estatus precisamente tan esclerotizados dos partidos, especialmente no Partido Socialista despois da súa última etapa de goberno, se mantivo tan férreamente esa esclerotización do partido para manter as cosas como estaban, etcétera, etcétera, que agora faise bastante difícil que a xente vexa con credibilidade acordos importantes, acordos de fondo, acordos no que se vexa tamén a cesión ideolóxica por parte de ambos partidos, do PP e do Partido Socialista, nun goberno de coalición para sacar a España cara adiante. Non son creíbles neste momento nin Rajoy, nin Pedro Sánchez, hai que decirlo así, para ese tipo de coalicións. Pepe, ti concordas? Pois eu sí creo, e remato, repasa a historia de España nos últimos 30 anos que gobernaron basicamente a maioría dos anos PSOE e PP, foron capaces os dous de transformar este país. Este país non é igual que hai 30 anos. Eu non teño esa visión de que os grandes partidos... Sabes como caeu o goberno de Aznar? Sabes como caeu o último goberno de Felipe González? Precisamente nunha actuación donde se abriron precisamente as carnes os dous grandes partidos. Precisamente desas grandes feridas que se fixeron e onde demostraron además ter esa capacidade de ser o suficientemente rapaces para conseguir o goberno como para non facer prisioneiros, fai polo que agora vexo moi difícil que en ambas cúpulas haxa unha mesa donde haxa caras dun lado e caras do outro que sean creíbles para a sociedade civil de verdade, non estamos falando para os cidadáns un a un, sino incluso para a empresa, para a universidade, o sea, para as forzas que teñen que mover este país, que non vexan esa credibilidade. Incluso a eles eu creo que lles falta un hervor, sobre todo neste caso o Partido Socialista, non, que está antepoñéndose xa o que poida ocurrir despois e di coalición co Partido Popular non, oiga, pois coalición co Partido Popular ao mellor sí, ao mellor é posible e é necesaria en algúns sitios, en algúns puntos e igual a nivel de Estado. Si é que ustedes decir non a nada antes de que as eleccións sean un resultado. Si é que ustedes teñen un concepto de Estado, pero faltalles un hervor. En canto a situación económica, é certo que a situación económica en España está mellorando, pero mellorando a costa de que? A gran transformación de España produce desde a transición, sobre todo desde a chegada de Felipe González, ingreso na Comunidade Europea, ata prácticamente hoxe que estamos vivindo de rendas, non? Pero foi un país que se fixo bastante igualitario. É dicir, que hubo, digamos, derramouse a riqueza e o benestar por todo o texido social deste país, desde o ano 82 e quizá antes incluso ca UCD, porque hai que recordar que o gran fautor das pensións neste país foi Suárez, que moitas veces esquéncese, non? E foi o que salvou, digamos, a xentiña do campo, que non tiña de que vivir daquela, e meteu as pensións no mundo rural, non? Pero agora mesmo, efectivamente, as grandes magnitudes económicas van moi ben. O Partido Popular, desde esa perspectiva, está facendo ben, pero a costa de que? A costa dunha desigualdade tremenda e dunha precariedade total. Mais dun tercio dos traballadores deste país non chegan aos 1.000 euros. Realmente, con este nivel salarial non se pode reactivar a economía, porque a xente non pode consumir por moita alegría que digan que hai na rúa. Dicía outro día un comerciante, sí, hai moita xente na rúa, pero mira usted a xente que leva bolsas dos comercios, non? Entón, quero dicir que é necesario implementar outras políticas e xestionar de algún xeito, se é que realmente se está producindo crecemento e se está producindo, empezando outra época de bonanza, hai que xestionar isto e repartir. O que non pode ser é o que apuntabas antes, Javier, que as empresas, hombre, que se leven o santo e a limosna e os traballadores pois, que queden ao raso sin poder siquiera mercar parte dos produtos que están producindo. Eu creo que co elemento xerador de desigualdade
é a falta de traballo, o paro é o elemento que contribúe Ese é a a esta desigualdade, desigualdade. a maior desigualdade, Se hai 4 millóns e medio de persoas que non teñen traballo, e parte delas non teñen ingresos, quere decir... O paro o emprego de mala calidade. Creo que o elemento que contribúe a esa desigualdade é eso, a falta de emprego. Por eso que se está a facer? Pois están sentando as bases para recuperar a economía de noso país. O noso país hai 3 anos estaba en quebra, estaba afundido. Entón, evidentemente, que mentras haxa unha soa persoa que non teña traballo en España, non podemos decir que estamos ben, pero é certo que estamos moito mellor que hai 3 anos, e agora o que hai que conseguir, intentar conseguir, é crear traballo, e cando se cree traballo, a igualdade será posible, pero evidentemente eu creo que o maior elemento para a desigualdade é que alguén non teña traballo e non teña ingresos. De acordo. Hai outro elemento máis fundamental que non tiveron en conta ou que non reaccionaron os partidos políticos, que é a rexeneración deste país. Todos os días estamos vendo nos periódicos, hoxe mesmo ven que directivos da CNMV, que é un organismo de control económico, de control fundamental co Banco de España, cobraron incentivos inmerecidamente. Bueno, isto non pode ser. Fai 3 días volvemos a enterarnos do de Caja Madrid, co señor Blesa ao frente. Resulta que o señor Blesa está na rúa, con todos os respetos, que ao mellor merece estar na rúa, eu non quero erixirme en xuez de ninguén, pero el Pidio Silva, que foi o primeiro que o levou ao cárcere e que se puxo serio con el, está imputada e fora da carreira judicial. Eu creo que todos coinciden... Ten que ver que non é rexeneración. Pero a maior parte da sociedade coincide en que Blesa é impresentable o que fixo. E moitos directivos das caixas no noso país, eu creo que a venta de preferentes, creo que maioritariamente todo o mundo condena, é totalmente impresentable, cando ademais sabes que algúns deles tiñan tarxeta LAC, evidentemente, o galla caiga todo o peso da xustiza sobre Blesa, pero que non podes facer é, como fixo el Pidio Silva, prevaricar. É dicir, ao contrario, eu creo que el Pidio Silva e a súa mala instrucción prexudicou o caso. Se fose un xuiz serio, o mellor estaba afrontado de outra maneira. É dicir, que eu non xustifico a Blesa, pero tampouco xustifico el Pidio Silva. O que si é certo é que o propio sistema está absolvendo, de momento, a todos os implicados no afer de Caja Madrid, como da Comisión Nacional de Mercado de Valores, ou o Consello de Contas. Como tantos outros. A ver, Javier, hai tantos e tantos casos que o que pide a xente precisamente polo que non confía en este momento nos grandes partidos, en isto creo que o Partido Popular tamén ten que entonar un mea culpa e facer unha reflexión interna, porque as caras que están salindo para ocupar, ou as que se propoñen para ocupar cargos no futuro, parece que son as mesmas caras de sempre. Eu creo que a xente quere esa regeneración, que non é unha regeneración por cuestión xeracional, non, é unha regeneración por cuestión moral, por cuestión ética, é dicir, hai unha sensación de que se nos fallou en xeral o establishment, é dicir, todos e cada un dos partidos que estaban no arco parlamentar, sexan desde os propios partidos nacionalistas, como vemos que en Cataluña tamén se dan os casos, é dicir, aqueles que tocaron moqueta, dá a impresión de que ao mesmo tempo se viron de algún xeito en distinta medida, efectivamente, cada un de xeito particular, ou xente que non abriu ni siquiera o sobre da tarxeta black, non? Pero evidentemente hai unha sensación xeralizada de que hai que cambiar o xeito de funcionar, e para iso o que mellor funciona normalmente é cambiar as caras. Por iso se nos ofrecen agora unhas caras novas. Esas caras novas que pode que non nos gusten, a sociedade está resultando máis atractivas do que ao mellor se os coñeces en profundidade merecerían, porque os demais non moven ficha. Escoita, di caras novas, pero non pode ser que Pedro Sánchez diga son intolerante coa corrupción e que vaya de candidato en Lugo unha persoa con 4 imputacións. Non pode ser, era un tema do que íbamos a falar, unha persoa que, como foi o caso de Carlos Príncipe, que denuncia unha serie de enchufes e de contratacións que están neste momento investigados pola xustiza, que a actitude de Pedro Sánchez, Ferraz Pedro Sánchez, sexa votalo, ademais como a las palabras, porque hoxe César Lueno decía que se vaya para casa con dignidade. Tendrás que investigar
as acusacións que fai Bueno, esa pois, persoa do partido que primeiro fixo no seu 3 do minutos partido. ou menos para falar precisamente de Carlos decir Príncipe e quero saber un pouco tamén que pensades vos sobre esa expulsión do Partido Socialista, porque din no PSOE que lle fixo un grave dano á formación e que, bueno, que quen o inxuria desa maneira pois non pode pertencer ao partido. Bueno, Ana cree que non é a maneira de actuar, senón investigar. Se fala precisamente de que desde os partidos debe controlarse os casos de corrupción. Aquí temos un caso dunha persoa que denuncia primeiro nos órganos internos un caso que el ve de irregularidades e que non lle fixeron ni caso. É dicir, terá unha cara nova ao PSOE que Pedro Sánchez, pero desde logo a actitude coa corrupción non é exemplar neste momento. Eu creo que será porque son de Lugo, pero a min que unha persoa se presente como candidato á reelección coas imputacións que ten sobre a mesa, pois a verdade é que non me parece un exemplo de regeneración. Pero A ver, Pepe, Javier. El se dixo hoxe que se tiña que sentarse a acudir á sede judicial, estamos Pero falando de Orozco, ¿no? Pero que imposible, que ¿no? renunciaría Sí, ao cargo. En canto ao caso de Carlos, a mí parece lamentable, profundamente lamentable, que o Partido Socialista nos tempos que corren, nos tempos que están correndo, co cambio que se produxe na dirección central da propia formación tan importante para este país, que actúe desta forma contra unha persona que discrepa, que critica, que ten outro punto de vista e que denuncia. Oiga, se unha persona denuncia, investiguen ustedes o que está denunciando a ver se corresponde á verdad ou non corresponde á verdad. E pareceme, bueno, digamos, o punto final de un expediente, longo expediente, pero pareceme moito máis lamentable que Carlos Príncipe fora expedientado no seu día por presentar o vicepresidente do goberno galego, o señor Rueda, nunha conferencia en Vigo. Isto pareceme moitísimo máis intolerable porque reflicte que lles falta un hervor democrático. Hai que recordar que Fraga, don Manuel Fraga, con todo o pasado que tiña, franquista e demais, que ca cabeza tan amoblada que tiña, presentou a Carrillo no Club Siglo XXI de Madrid fai moitos anos, cando estábamos en plena transición democrática, e non pasou nada. Foi un exemplo de democracia neste país. Javier, ti que pensas? Pois que coñecendo un poquinho o caso, o que hai que coincidindo plenamente con todo o que se acaba de decir. É dicir, me parece que a atitude, as formas, a maneira de facer o proceso a Carlos Príncipe me parece que é ao menos pouco intelixente por parte do Partido Socialista. Vais a volver contra eles, ademais. Claro, que me dá a impresión de que isto o único que fai é de acelerante dun lume que prácticamente estaba apagado. Pero sí é certo que o que non podemos esquecer aquí, todos os que estamos na mesa o coñecemos, é a intención dolosa de todas as accións de Carlos Príncipe, é dicir, eso non se presupoñer, eu non o presupoño, é dicir, eu presupoño e a xente de Vigo o sabe, é dicir, incluso dolosa e jocosa, é dicir, o propio carácter do persoeiro político en sí, que é Carlos Príncipe, a facer esa presentación, por exemplo, de Carlos Rueda, para meter o dedo no ollo ao seu compañeiro político. Ahora ben, si ese tipo de escaramuzas dentro dunha organización se teñen que saldar con patíbulos, non? E con cortes de cabeza, pois me dá a impresión de que ou non vai quedar títere con cabeza ou é que existe unha manipulación dos estatutos, por decirlo así, pouco aceitada para unha organización centenaria, non? Eu creo que as cosas hai que deixalas pois, oye, transcurrir, e sempre houve correntes, e, home, si por puñaladas e tal, no PSDG, quero dicir, hai históricos que poden contar as súas aventuras e desventuras, a ver, que pechamos, e de aventuras e desventuras surdir despois fermosísimas alianzas. Son unha cousa, cando falas de actitude jocosa, creo que o que se está rindo do partido é Abel Caballero, porque desde hai anos Carmela Silva incumple a normativa de incompatibilidades e non se lle expedientou. Eso sí que reírse, actitude jocosa de tomar de o pelo a Dirección Nacional. Pois tería tamén que sacar unha conclusión, non? Dicía un internauta a raíz dunha intervención de Pedro Sánchez: vamos a hablar del Partido Socialista como si existiera. Tristemente, historias como esta apuntan e atentan contra a caída definitiva do Partido Socialista. E a min, un apunte final, gustaríame saber que é o que pensa a Executiva Galega, o señor Besteiro, doña Pilar Cancela, de toda esta situación, porque eu non escoitei nada
do señor Besteiro hasta agora sobre o caso Príncipe. E de feito dixo nada que dicir, non? Xa Cursa. falou Ferraz. Cursa. Bueno, deixámolo. Sobre as cuestións que falamos hoxe, volveremos seguro en vindeiras tertulias, porque é o que nos toca neste 2015. É un placer, xa sabedes, tervos por aquí pois neste novo ano. Grazas por estar hoxe connosco, grazas a todos por seguirnos. Mañá volvemos, a hora de sempre, para analizar como sempre as noticias que deixe a xornada. Sexan felices e que descansen. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.